Ora, imos ver ahora como calculamos o IRPF dun traballador. Isto sempre temos que facelo o cando empeza a traballar ou en xaneiro para calcular que tipo de retención temos que aplicar durante ese ano. O que se fai, digamos, é como facer un pouco unha predeclaración da renta con os datos que coñecemos, que non teñen que ser os reais de todo o ano, pero intentar que sexan o máis aproximados posibles ao que vai a cobrar, para que despois non haxa problemas cando ao ano seguinte hai que facer a declaración de, por exemplo, ora no 2026 temos que facer a declaración do 2025, que haxa moito desfase. Para iso tamén, no momento que pois hai unha subida de salario, algún complemento máis, un tempo que non traballa e non cobra o que sexa, se fai a regularización, non? E moitas empresas, de feito, hacia final de ano, fan unha regularización xa con os datos reais e aplican, o mellor, un mes ou 2 meses, pois un IRPF máis alto para que a hora de facer a declaración non teña que pagar unha cantidad moi alta. Nós, ahora, para facer esta declaración, temos que ver, a parte dos datos persoais, para saber se está, se é do tipo 1, 2 ou 3, non? Os fillos, se o cónxuxe traballa ou non traballa, ou se non ten ninguna carga familiar, que se usaba polo da o enunciado. O que necesitamos saber é os ingresos que vai a ter durante todo o ano, neste caso falamos do 2025, e despois as deduccións que pode ter. Nós, neste caso, só vamos a utilizar as cuotas da Seguridade Social, pero, ollo, estamos falando das cuotas que vai a aportar o traballador, non da empresa. Saberede nos enunciados que, a parte pois, da TIEP, xa non vos aparece nos enunciados dos exercicios de cálculo de IRPF, porque a aportación do empresario non influye. Temos que ver o que vai aportar el a Seguridade Social durante todo o ano, non? Vamos a utilizar os exemplos que os coñecedes, que son xa de as unidades anteriores, non? E un de retribución diaria e outro mensual. Os cálculos son os mesmos, únicamente ver as diferencias entre un diario e un mensual. E aquí temos eso, un especialista, que quere decir que é de retribución diaria, traballa de lunes a venres, porque cando temos conceptos de día traballado, temos que ver os máis ou menos os días que vai a traballar durante todo o ano. E consideramos unha media de 22 días ao mes. A diferencia de que sexan 22, 23 non vai a afectar aí, son cousas pequenas e hai que non fai falta ir contando todos os días que vai a traballar, non? Unha cousa, aquí vemos eso, ten o complemento de vestiario e transporte, 22 días ao mes, e temos que multiplicarlo por 11, porque hai que recordar que traballamos 11 meses ao ano. Hai un mes de vacación onde non traballamos e non vai a cobrar ese complemento. Eso mismo vai a pasar con as horas extras, que fai todos os meses, pero todos os meses que vai a traballar. Os meses que un mes de vacacións, esa 15 días e 15 días, pois non as vai a cobrar. Ben, además estamos no 2025, traballador este de grupo 9, retribución diaria, e xa tenes aquí o do que estamos falando. As percepcións que vai a cobrar todos os meses, tenindo en conta os días que vai a traballar e os días de descanso retribuído, eso, como veñen en euros día, o multiplicamos por 365. As que son por día traballado, son 22 días ao mes por 11. As pagas extras, aquí vemos que son 3, e para saber o anual,
pois facemos o de sempre. 3 ao ano, importe de 30 días, salario base. Pois multiplicamos 3 por 30 por o salario base que ten. E as horas extras que fai todos os meses, tamén por 11. Ten en conta esos detalles do mes de vacacións, que non traballa, non vamos a explotar os traballadores, lle vamos a dar o seu mes de vacacións, entonces, as cousas de por día o mes traballado serían por 11. Cálculo o total de vengado anual, pois simple, non? Cada un do salario base e os complementos, os vamos multiplicando, se son de todos os días, 365 días ao ano, non? Se son por día traballado, pois o transporte 12 euros día, por 22 días ao mes de media que traballa e por 11. As horas extras, o mismo, 10 euros todos os meses traballados, entonces, por 11 en meses que traballa o ano. E as pagas extras poñemos o total, non? Pois pagas de 30 días por 36 euros ao día. E entonces nos dá que ten un total de vengado anual de 24.738 euros ao ano. Ben, ora, o outro dato que necesitamos é a aportación do personal da Seguridade Social. E aquí, cando estamos realizando as nóminas, non, dun mes determinado, facíamos o cálculo para ese mes. Ahora, para isto máis cómodo que hai, e vai a dar un resultado bastante exacto, é facelo por anual. Aquí xa temos os datos e facelo de sempre, pero en vez de facelo por un mes, é dicir, remuneración mensual, pero aquí xa lle chamo remuneración anual. E cando facíamos o rateo de pagas extras, ahora xa hai as pagas extras. Por o rateo, lembrar que era coller as pagas que vai a cobrar durante un ano e levarlo ao mes. Aquí, como vamos a facer o cálculo por anual, non xa o facemos directamente o todo que vai a cobrar durante o ano, non? Entón, en remuneración anual, salario base, máis complementos salariais e non salariais, sin meter as horas extras, non? Entonces, estos datos xa os temos aquí e ir copiando, en este caso, estos primeiros, sin poñer as horas extras. Lembrar que as horas extras, ainda que é un complemento salarial, eu sempre poño ao final para non equivocarnos. Sabemos que para a remuneración, neste caso anual, vamos a coller estas cantidades, non? Pagas extras. Pois as pagas extras que vai a cobrar durante o ano. O sumamos e xa temos a cantidad da base de cotización de contingencias comuns que vai a pagar en todo o ano. Para comprobar se está entre o máximo e o mínimo, unha cousa importante, ora nos temos que ir á táboa de 2025, que atendes posta xa tamén aí con na aula virtual. Despois sabemos onde está. E vemos que a máxima no 2025 son 163 e a mínima 46. Esta é de retribución diaria, lembrar que o dividimos entre 365 días e xa temos euro día. Está entre a máxima e a mínima, correcto. Base de cotización de contingentes profesionais. Aquí, o mismo, remuneración anual, pagas extras anuais e horas extras anuais. Os primeiros os tiñamos e simplemente temos que sumarlle as horas extras, 24.738, que se nos fixamos no total de vengado coincide, porque é todo o que vai a cobrar durante o ano. Entonces sumamos, aquí como para o tope máximo e mínimo, lembrar que tamén son de 2025, ven en euros mes, o dividimos entre 12 e vemos que xa está entre o máximo e o mínimo, non? Son 1.381 o mínimo e 4.909 o máximo. Entón, é o que nos vale. E xa podemos facer as aportacións á Seguridade Social da traballadora. Insisto, táboa de 2025 porque é prácticamente igual a de 2024,
con a diferencia que aquí o MEI subiu a un 0,13. O resto se manteñe. E ahora xa podemos facer con estos cálculos a retención. Eso vamos a verlo en outro vídeo. E simplemente comentar que en retribución mensual imos facer o mismo. Aquí, investir 7 euros día traballado, vamos a poñernos aquí. O imos a multiplicar por 22 euros tamén o día mes, por meses o ano. Se fora un complemento que cobra mes traballado, pues o multiplicaríamos por 11. As horas extras volvemos ao mismo e facer o mesmo con licencias comuns, remuneración anual, máis pagas extras. Cando temos anual o dividimos entre os 12 meses e comparamos as tablas de se está entre o máximo e o mínimo. E en contingencias profesionais vai a pasar exactamente o mesmo. E sumamos se hai horas extras, os 11 meses de horas extras, e o dividimos entre 12 tamén para ver se está entre o tope máximo e o mínimo. E xa calculamos as aportacións. E ahora xa con isto, en outro vídeo xa vos explico como facemos para utilizar o programa de Facenda. Vale? Hasta logo.